As actuais concelleiras Beatriz Rosende, Laura Salgado e Ana García, xunto co propio candidato Santiago Freire, repiten entre os 10 primeiros postos da lista xunto con novas incorporacións como David Neira, Luís Alamancos ou Eva Varela. Neses 10 primeiros postos hai unha renovación importante, combínanse a experiencia, 4 dos integrantes da candidatura repiten e hai 6 novas incorporacións. Aínda que algunha desas, digamos, incorporacións xa formaba parte, ou xa formou parte de algunha candidatura anterior, agora pois ocupa plaza neses primeiros postos con opcións reais de ser concelleiro ou concelleira. O candidato destacou a gran valía desta lista que conta con representación de todas as parroquias, franxas de idade e sectores profesionais e sociais. Con este equipo aspira a volver contar co apoio maioritario dos noieses e incluso mellorar os resultados das anteriores eleccións, presentando como aval o traballo feito ao longo destes 4 anos. Presentámonos con a expectativa clara que os veciños e veciñas de Noia valoren o traballo realizado, que analicen antes de emitir o seu voto esa xestión e a partir de aí, evidentemente, pois o Partido Popular foi a forza máis votada tanto ao longo das últimas convocatorias electorais. Esperamos que ese resultado poda mellorarse e evidentemente pois hai que esperar a conclusión final o resultado das votacións para analizar posibles situacións de futuro. A presentación da candidatura ao completo terá lugar o próximo 5 de maio nun acto que dará comezo ás 9 da noite no Coliseo Novelá.